Antón Vilar Ponte, boticario da Mariña Luguesa, que intervén a nivel cidadán e anticaciquil na publicación Guau Guau, e o intelectual que regresa da Habana co xornalismo como profesión, lábrase o Antón Vilar Ponte, animador de toda unha xeración, entendida como partilla de objetivos comuns para modificar o curso da historia. Cando se plantexa intervir, temos o Vilar Ponte, dramaturgo, deputado do Partido Galeguista, o que combate os aldraxes que o vencedor fai do vencido, dixo, o que estuda os nosos problemas económicos, o que mantén a consigna continua da lingua. Para Vilar Ponte, o teatro é unha peza didáctica de momentos de gloria e de creba, e a lingua é o símbolo da bandeira ergueita.